Trátase dunha vella demanda tanto do Executivo Rianxeiro como tamén da Asociación de Veciños do Araño, que dende hai tempo viñan demandando da Xunta unha actuación de mellora da seguridade viaria en dous tramos da C305, como son o de Buresa-Xens e tamén o da zona da Casilla. Falo de anos, non, agardando por este investimento no noso concello, as primeiras beiras rúas novas que se fan no vial a C305, que levamos tempo tamén facendo un pouco seguimento, insistindo diante da administración que para nós eran absolutamente necesarias para, de alguna maneira, aumentar a seguridade vial no noso municipio, non? Ademais, concurrían determinadas circunstancias de tipo persoal nalgúnas familias afectadas neste vial que exixían pois dunha actuación, non? O proxecto, que segundo o rexedor podería entrar á exposición pública xa este verán, contempla a construción de beirarrúas nestes dous tramos do vial, que na actualidade carecen deles. Un primeiro na zona da Casilla, estamos falando entre a Casilla e o Araño, que chaman as curvas da Casilla, un tramo que carece deste servizo, e outro que tamén é o que vai desde Burés a Xens, no Araño, non? Importante porque carece totalmente delas, porque prácticamente pois toda a recta do Araño, todo o que sería o Araño, quedaría así cunha beira rúa que dese servizo e que respostase a necesidades de seguridade vial da xente. O orzamento previsto pola Xunta para esta actuación ascende a preto dos 400.000 euros.